Parece que San Miguel está sendo xeneroso demais co veranillo deste ano. Pleno outono e na praia. Os termómetros de algunhas localidades das Rías Baixas chegaron a marcar estes días os 30 graus. Aínda que para moitos a falta de auga é mala noticia, o certo é que esta prolongación do verán que estamos vivindo está sendo moi positiva para aqueles que viven do turismo. Esta fin de semana o bo tempo, as potencialidades que ofrecen as Rías Baixas e a coincidencia coa Festa do Marisco do Grove deixouse notar na ocupación hoteleira. Bueno, pues estes días están tendo unha ocupación bastante elevada. Dende que empezou o mes de outubro, con este tempo, este veranillo que estamos tendo, ou esta prolongación do veranillo, estamos tendo unha ocupación moi alta. A predicción para o mes de outubro, de momento, está en torno ao 85%, e o fin de semana pues, foi completo. Contentos os hostaleiros e contentos no pequeno comercio. Sí, hemos notado ya mucha más gente, que el verano se alarga un poquito más gracias a estos días que súper buenos, el tiempo acompaña mucho y eso hace que el turismo también que venga a visitarnos. Pero os que máis gozan sen dúbida destas temperaturas e do sol son os que teñen o tempo libre para desfrutalo, os turistas. O perfil é un pouquiño distinto do verán. O verán é un perfil máis familiar, ahora mesmo estamos con un perfil de xente pois que non ten familia, no sentido de que non ten que estar pendiente de colegios, de inicios de actividade e demais, xente que pode viaxar cando quere, e entón está buscando pois un momento máis tranquilo de Sanxenxo. Estou esperando a señora que foi aí e agora veixamos para a playa, damos uns paseíños por aí, para diante, para atrás. Que hemos estado en las Rías Bajas estos días a comer el marisco, que nos ha gustado mucho, hemos estado anoche ahí en la fiesta. Teníamos con intención de que iba a ser bueno, pero no tan bueno, así que muy bien. Muy contentos. Aínda que tamén existe certa preocupación polos cambios de temperaturas que estamos a vivir. Hace mucho calor, demasiado calor quizás para esta época del año, así que sí, un poco preocupadillo, sí. Pero bueno, vamos a disfrutar mientras podamos. Todo apunta a que esta próxima semana, co gallo da Ponte Festiva do Pilar, os hotéis volverán colgar o cartel de completo. As expectativas esta semana completo, pois non sei se hoxe é o día máis floxo da semana, pero a partir de xa ata o domingo que ven, ata o día 15, completos. Sí, moita xente que ademais ven atraída pola Festa do Marisco do Grove. E ademais parece que a cousa seguirá así por un tempo, porque dende Meteo Galicia anuncian que non se agardan chuvias ata a segunda quincena deste mes.